A banda sonora de Monterroso mudou este martes para deixar paso á música de todos os recantos do mundo. A Asociación Sociocultural Falcatrueiros organizou un ano máis o Festival Internacional de Danza, chegando así á súa 33ª edición. Este é o grupo Yunost, de Rusia, un conxunto de danza popular que se sumou aos de índole local e nacional. As actuacións non deixaron indiferentes a ninguén. Entre os asistentes, a deputada de Turismo Pilar García Porto, que non perdeu a oportunidade de aproveitar esta xornada musical e inmortalizar o momento.